Ola, bos días. Dende a AMPA xa falaramos anteriormente de facer un pequeno taller para Nadal cos rapaces que quixesen participar, pero este ano, por todas estas circunstancias, é moi difícil, é inviable totalmente. Entón decidimos gravalo como se fose un tutorial, dunhas pequenas figuriñas que decidimos mandarlle aos rapaces para que fagan na súa casa. As pezas irán totalmente recortadas, enviarásevos todo o material, de goma eva, cordóns, limpiapipas, vos os preparadedes. Para infantil, un Papá Noel colgante, que véndese moi sinxeliño, e tamén levaría o seu cordonciño para colgar. E logo xa para primaria, pois aleatoriamente irán un elfo e un reno. O elfo pode ser ou ben rapaza, como neste caso, ou ben rapaz, que tamén irá o cabelo para o rapaz. No caso de que sexa rapaz, non iría nin esta peza, nin esta, solamente esta. E bueno, o reno así, tal cual está. Estes irían aleatoriamente para a primaria. E bueno, creemos que é unha actividade divertida para as familias, que pasen un ratiño cos rapaces, e levaramos moi pouquiño tempo. Unha tarde que vos sobre media oriña, menos incluso, tedelo preparado e tendes unha decoración feita por vos para colgar na árbore, na porta da habitación, no salón, na cociña, onde máis rabia vos dé. Bueno, pois isto sería... Agora farémolo explicando cada un deles, e isto sería en principio o noso taller para Nadal.